Ola, son Daniela Doura Ríos e hoxe vou vos falar sobre o libro Iridium, de Francisco Castro. Francisco Castro é un escritor e editor galego nacido en Vigo. É un dos autores máis destacados da literatura galega actual e escribiu numerosas obras tanto para adolescentes como para adultos. Entre os seus libros máis coñecidos está Spam, Chamademe Sinbad e O neno can. Iridium conta a historia de Iris, un adolescente que sofre un grave accidente que cambia completamente a súa vida. Despois dese momento, ten que volver pouco a pouco á rutina, regresar ás clases, convivir coa xente do instituto e intentar recuperar a normalidade. Porén, nada é tan fácil como parecía antes. A medida que avanza a historia, vemos como Iris utiliza Instagram e as redes sociais para crear unha imaxe perfecta da súa vida, compartindo fotografías e publicacións nas que parece feliz e segura de si mesma. Mentres tanto, no día a día, ten que afrontar situacións complicadas no instituto, comentarios de algúns compañeiros e a dificultade de relacionarse coa xente despois de todo o que pasou. Durante a novela tamén aparecen diferentes personaxes que van influindo na súa vida. Pouco a pouco, a protagonista vai descubrindo quen está realmente ao seu lado e aprende a afrontar os problemas sen esconderse detrás dunha pantalla. Se queredes descubrir unha historia actual, entretida e chea de momentos sorprendentes, anímovos a ler Iridium, porque é un libro que engancha desde o principio e que vos fará querer seguir lendo ata a última páxina.